Eu son Pablo Cibeira, son o presidente do Centro Deportivo Mariñeiro de Mera e ademais son remeiro e adestrador da categoría alevín. Nós somos un club totalmente novo, aínda que este fundado dende o ano 1978, a nosa traxectoria nas traiñeiras, como quen di, nin comezou. A nosa primeira participación na Liga Galega de Traiñeiras vai ser este verán. A nivel de club pois tamén estamos moi verdes en todos os sentidos e a verdade é que prácticamente estamos iniciando un traballo. Pois ser novatos é moi complicado, non temos experiencia, nos está costando moito sofrimento botar a traiñeira á auga, é complicado conseguir o compromiso de todos os remeiros, hai dificultades económicas tamén porque non temos suficientes patrocinadores. O lugar que temos para acceder ao mar aquí en Mera tamén é complicado no inverno e a verdade é que son moitos condicionantes en contra os que temos que facer fronte, mas, bueno, seguimos loitando e non renunciamos a nada. Na traiñeira, pois, partimos de cero, vamos a ser os últimos clasificados, porque non podemos competir a día de hoxe con ningún dos outros clubs, en ningún dos sentidos. Isto é un proxecto a 3-4 anos e veremos a onde podemos chegar. Pois a Liga Galega de Traiñeiras penso que lle faltan moitas cousas, principalmente falta unidade de acción nos clubs. Hai que deixar traballar un pouquiño máis a xente que está aí dirixindo ou a que dirixiu anteriormente e despois creo que hai que facer un esforzo no eido comunicativo e de promoción da Liga porque non se pode vivir de costas aos afeccionados. Nun deporte o máis importante é ter afición detrás. Se non se poñen todos os medios para que a xente acuda ás regatas, penso que algo está fallando. Pois mira, este é o noso local onde guardamos as embarcacións. Temos agora mesmo aquí 2 bateis, un terceiro aí arriba, unha traineiriña. 2 bateis son prestados porque como non temos recursos económicos temos que ir por aí arreglándonos como podemos. E despois o batel que é noso ten 25 anos. E, bueno, pois é a mellor embarcación que temos. A maiores temos un local tamén moi pequeno que empregamos de ximnasio e polo momento é o que temos. Intentaremos seguir loitando para que, bueno, se o club sigue tirando para arriba, pois algún día teñamos un sitio un poquinho máis amplio e acolledor, que sexa máis fácil adestrar, pero, bueno, pouco a pouco, a base de traballar e de bogar, conseguiremos.